As alarmas saltaban preto da pasada medianoite. A propietaria desta vivenda da Mirandela, que reside na primeira planta, foi quen dou aviso ao 112 o decatarse de que o baixo estaba ardendo. Ali vivían 2 inquilinos, o presunto autor do incendio, que xa foi detido, e outra muller que se atopaba na cama e tivo que ser evacuada ao hospital afectada pola inhalación de fume. Todo parece indicar que foi esa persoa que levou a cabo o incendio e esta agresión un pouco que pudo afectar a máis dunha persoa. E o que digo, están investigándose os posibles delitos que se poden imputar. Ainda que tamén, está decretado o secreto sumario, por lo tanto non temos información exacta do que pasou, pero sí, foi un feito lamentable, verdade, que pudo desembocar unha desgraza moito máis grave, por sorte non foi así, e si vai a estar investigado e, iremos coñecendo un pouco se hai delitos imputables, que todo parece indicar que sí, incluso pode ser que máis de un tipo, e xa se darán a coñecer, non? Ata o lugar desplazáronse efectivos dos parques de bombeiros de Boiro e Ribeira, que atoparon varios focos repartidos para provocar o lume, así como diversas bombonas de butano distribuídas polo baixo. A espera de que a Garda Civil conclúa a investigación, a propietaria da vivenda ten claro que a intención do home era acabar coa vida das súas mulleres. Non era a primeira vez que ameazaba, polo que xa tiña alertado tanto a Policía Local como a Servizos Sociais, que xa tiñan aberto un expediente. Está aberto un expediente en servicios sociais sobre esta familia, esta situación, da que tampouco evidentemente podemos dar información por delito de protección de datos, pero que sí estaba sendo atendido para a tranquilidade un pouco da ciudadanía e que a veces son casos difíciles de resolver, ¿no? Como este. Que actúa a policía, que actúa a Garda Civil e que tomen as medidas necesarias desde ese punto de vista. Desde o Concello seguiremos traballando no que son as nosas competencias de atencións sociais. Con respecto a outra muller que permanece no hospital, aínda que fora de perigo, algúns veciños indicaron que mantiña unha relación sentimental co presunto autor dos feitos, polo que se investiga tamén se podería tratarse dun caso de violencia de xénero.